Benvidos ao Museo do Pobo Galego. Como vos digo, eu son Patricia e vou vos facer a visita sobre as estatuas do Mestre Mateo, que son estas pezas que teño aquí detrás miña. Este é un vídeo que reconstrúe a catedral do século XIII, así é como creen que estaba construída. Eu, cando tiña a vosa idade, hasta que o limparon nesta restauración, para min estas imaxes eran completamente grises, estaban negras, non sabía que tiñan cores siquera. E, con esta restauración, encontraron todo ese colorido. Que lle pasou? Que co paso do tempo, a cor era unha cor natural, entón a cor foise perdendo. Fixadevos nelas. Vedes que ben feitiñas están, que parecen prácticamente feitas por unha impresora 3D. Pero pensade que isto fixérono fai máis de 800 anos tallándoas. O Tribunal de Xustiza dixo que estas pezas lle pertencían ao Concello de Santiago. Cando as compraran, xa as compraran coa condición de que tiñan que ser públicas para todos, que non podían ser donadas. Polo tanto, regresan así a todos nós, a cidadanía, para que as disfrutemos.